A vida avanza, meu rei. E senón que yo digan os de Vigo, ven comigo. É que claro, xa están colocando ali en Vigo as estruturas para o alumeado de Nadal, para a decoración de Nadal. Xa desdobrados, Todo eso, pero non só iso, moito ollo porque xa se está buscando tamén, está un casting aberto para atopar Papá Noel. En Vigo? En Vigo. E digo unha cousa, que os requisitos son uns cantos. Mirad algúns deles porque ese Papá Noel ten que falar 4 idiomas. Políglota o Papá Noel. Ti quedaches pampo. Home, eu queria ir á prova, pero os 4 idiomas xa me fastidiou polo que sexa. 2 polo menos dominas. 2, 3, 2 e medio, pero 4... 4 idiomas. Despois ten que ser unha persoa corpulenta, oiche, aí o tes paciente tamén, que claro, venche rapaces de todos os lados, e pídenche as cousas, ten que ser paciente, ten que ser amable, dinámico. Eso gusta. E tamén empático. Despois ten que ter algo de experiencia cos cativos tamén, home, porque, dime ti, aí, fluidez comunicativa. E depois tamén ten que estar disponible dentro do 21 de novembro ata o 26 de decembro, porque claro, Papá Noel ten que facer a previa do Nadal e un pouco os días de despois, non? Porque os cativos xa cando Papá Noel lle trouxo regalos igual teñen algo de queixa e teñen ya que dar. Así que nós na Hora Galega quixemos xa comezar ese casting e fomos por aí a buscar o mellor Papá Noel non de Vigo, de Galicia. Pois, efectivamente, en Vigo están buscando xa Papá Noel para este Nadal. E claro, están buscando e os requisitos non son precisamente poucos. Eu penso que igual eu non lle escuadro moito, pero a ver quen acaba sendo Papá Noel este ano. Eu, se non o son, non pasa nada, Buscan a homes de aspecto corpulento, pacientes, amables, empáticos, con axilidade mental, facilidade de comunicación e experiencia traballando cos nenos. Para que lle parece que pode ser esta oferta de traballo? Para alcalde. Para alcalde. Sí, seguro. Poden estar buscando un gigolo. Un gigoló. Un gigoló. Eu teño un fillo que ten todo eso que decides. Todo. Pero é gigoló seu fillo, non? No. Tú crees que serías un bon candidato? Yo diría que sí. Sí. Vos credes que cumplides os requisitos? Sí. Sí. Yo personalmente no. Pois sabe para que esta oferta de traballo? No. Para facer de Papá Noel no Nadal en Vigo. Ah, bueno. E vos veríades vos como Mamá Noeles? No, non teño tanta paciencia. Yo no me veo muy navideño últimamente. Hasta podo valer eu. Habería que engordar un poquito. Pero bueno, con un cojín Claro. xa se arreglaba todo. Sei que están pedindo que os candidatos a Papá Noel falen hasta 4 idiomas. English, portugués, galego e castellano. Eu español, galego e inglés, non máis. A mí me parece unha persona que sea boa e non fai falta que sepa idiomas. Que sexa simpático cos nenos, sobre todo. Unha persona que sexa así, cariñosa. A ver, como sería un jojojo de Papá Noel? Pois moitísimas gracias e feliz Navidad e feliz Ano Novo. Igualmente. Ainda que estamos a temperaturas de... Igualmente, dame un abrazo. 2 abrazos, van aquí. Ai.